Ola, boas tardes, cadena CPI Antonio Failde. Hoxe estamos na casa dun dos máis famosos autores do siglo XX, de Castelao. Este vídeo está feito e temos autorización de entrar na súa casa. Non os preocupedes, xa veredes máis adelante que lle haremos a entrevista. Vamos a proceder a ir con el. Castelao. Moi chula a súa casa. Podemos ver aquí uns cadros aquí moi ben feitos por el. Moi chulo. Moi chulo. Estamos... hai que hacer un pouco de silencio, que está durmindo. Creo que esa de ali é a súa habitación. Dixéronos que era por ali, creo. Vale, moi ben. Vamos a entrar e vamos a despertar a Castelao normalmente, como faríamos. Ali está o mismísimo Castelao. Vamos, despértalo. Desperta o experto. Vamos a tener que hacer un corte. Boa noite. Hoxe falaremos de Castelao, unha das figuras clave da cultura galega. Escritor, artista e defensor da súa terra. O seu legado segue vivo hoxe en día. Neste breve entrevista coñeceremos os puntos máis importantes da súa vida e da súa obra. Comecemos. E ti, Castelao, queres comenzar? Vamos a quitar o que tes aquí, vale? ¡Ayuda! Agora sí, Castelao, agora estás mellor. Sí, estás mellor. Pois vamos che poñer así e agora vai vir o outro experto, o entrevistador. Ai. Boas noites, señor Castelao, que tal? Boas noites. Bueno, vou facer a entrevista, vale? Para comezar, como lembra a época do Grupo Nós? Pois era un tempo no que queríamos que Galicia medrase culturalmente. No Grupo Nós xuntámonos varios autores, como Risco, Pedrallo ou Cuevillas, para defender a lingua e traer ideas novas. Os seus coleguiñas. Que importancia cree que tivo ese grupo? Axudou a modernizar a literatura galega e darlle máis valor á nosa cultura. Bueno, a revista Nós tamén foi importante. Para que servía, realmente? Servía para falar de Galicia, da súa historia, da súa lingua e tamén para compartir ideas de Europa. Era un espazo para pensar e aprender. Se a fixésemos hoxe, como cree que sería? Posiblemente digital, con artigos, vídeos, ilustrados e contidos para xente nova. Ajá. Moi ben. Vostede, como cree que definiría o que fixo na súa vida? Eu só quise defender a Galicia a través do dibuixo, da escrita e das ideas. Para rematar, sobre que escribiría se vivese hoxe? Sobre os problemas da xente, sobre Galicia e sobre a importancia de cuidar a nosa lingua. Pois moitas grazas, señor Castelao, rematamos coa entrevista. Chicos, moitas gracias por a nosa entrevista. Creo que vamos a rematar por hoxe. Esperade, chicos, esperade. Que iso? Están aquí na casa. Está subindo alguén. Aí hai alguén. Pero ti, que pasa? Ai, bueno. Parece ser que a entrevista de hoxe non rematou. Temos aquí a Vicente, un querido amigo de Castelao. Que tal, Vicente? No, tranquilo. Sabes como rematou Castelao, vale? Tranquilo, non queras pasar polo mesmo proceso. De acordo. Vale, entón, tesme que responder un par de preguntiñas. Vale, para comezar, como coñeciches ti a Castelao? Pois, coñecíron no pobo, vivíamos xuntos de pequenos e sempre estaba con él, éramos moi amigos. Cal dirías que foi a mellor experiencia que pasaches con el? Pois, a mellor experiencia creo que foi
cando íamos a rachar o campo para axudar aos nosos pais a seguir adiante. Interesante. Vale. E ti de pequeno xa vías algo especial en él? Sempre había que andaba escribindo moitas poesías e narrativas que deixábanme sorprendido debido a que ese tipo de talento só tiñan xente moi culta e moi maior, non tan pequeno como era el. Bueno, das súas características. Como crees que se desenvolvería hoxe en día? Pois creo que sería unha persona moi importante debido a que a súa inteligencia é fora do normal. Creo que tamén utilizaría os recursos como internet que están agora mesmo dispoñibles para ampliar o seu coñecemento. Interesante. Bueno, pois moitas grazas, Vicente. Rematamos coa entrevista de hoxe. Parece ser que sí. Moitas grazas a todos por atender. Ai. Chao, Vicente. E ata aquí a nosa entrevista con Castelao e co seu amigo Vicente. Foi unha boa entrevista con un par de danos que non pasa nada. Bueno, Castelao, como xa sabedes, gran intelectual, poeta, humorista do século XX, que sempre intentaba reivindicar estos poder de Galicia, as cousas boas que tiña, pero facía con toque característico, con humor. Isto é o que facía a Castelao tan especial, e por eso collemos e afrontamos este traballo con tantísimas ganas. Bueno, dar moitas gracias aos meus compañeiros polo seu gran traballo e pola súa gran interpretación, e moitas gracias, Xenzo, por ver este traballo, e a todos. Unha aperta, e isto vai ser un 10.